É dicir, eu cando ao subdelegado lle comentei, mira, hai que presentar a campaña non camiña só, nun dos camiños, e é certo que no camiño de inverno todavía nos presentara, e claro, nos interesaba que fora no camiño de inverno, e claro, xa sabedes o porqué, xa todos imaginades, o subdelegado dixo de inmediato, nada, en tira Martín de Valdeorras, é dicir, que claro, ele tira, pues claro, un pouco para a terra, normal, e a mí me pareceu fantástico, non? É dicir, que aquí neste camiño non se había elixido nunca, y que además fora Vila Martín. De todos modos, grazas al alcalde por recibirnos aquí, sernos así tamén, e sobre todo desde a unidade dar as grazas fundamentalmente a Forzas e Corpos de Seguridade. Para nós son o pilar fundamental, porque son aqueles que efectivamente nos ofrecen esa seguridade, como dicía o comandante, pretendemos non camiñar soas, pero ter ese camiño pues, seguro, que é o noso objetivo. Entonces, sin eles, pues, por suposto, non teríamos ese camiño seguro. Dar as grazas tamén aquí á Policía Local, que teñen, concretamente neste camiño, ten Policía Local o barco de Valdeorras e a Rúa, se non me equivoco. Entonces, pues tamén son das Forzas e Corpos de Seguridade que tamén colaboran con nós. E logo, pues, colaboran tamén con nós con esta, para visibilizar, para ter a donde acudir, é dicir, se temos algún problema, además de Corpos e Forzas de Seguridade, temos farmacias, albergues, despois, bueno, esos postos de Garda Civil, Policía Local, incluso aquí no barco de Valdeorras tamén, o que é a Comisaría de Policía, que tamén hai aquí unha oficina tamén específica, e non sei se me lembro así